O portal de contratos públicos de Galicia publica a licitación do contrato para a adquisición de equipamento electromédico con destino á unidade de coidados intensivos do Hospital Universitario de Ourense por un importe de 708.000 euros. O prazo de presentación de ofertas remata o vindeiro 30 de agosto. O contrato inclúe o suministro, instalación e posta en funcionamento efectivo dos equipos. Ademais, a empresa adxudicataria ofrecerá programa de formación para o persoal no manexo destes, diferenciando por grupos profesionais homoxéneos e de acordo coa dispoñibilidade do persoal do centro. A ampliación e renovación integral da UCI que se está a levar a cabo no Hospital Universitario de Ourense supón pasar da vintena de camas ata chegar a 30, incrementando a capacidade asistencial en máis do 30%. Ademais, a ampliación responde, entre outras, a necesidades xurdidas tras a pandemia, como a incorporación de boxes de aillamento, a renovación de aire individualizada en cada box, ademais de contar coa última tecnoloxía de alarmas e seguimentos e guindastres individuais en cada box tamén. A ampliación tamén inclúe como novidade a humanización do servizo e a creación dunha sala para o descanso de familiares que acompañen os pacientes. Desta forma, a nova UCI do Hospital Ourensán pretende mellorar a seguridade clínica, a monitorización dos pacientes, a individualización, a luminosidade e a humanización.